benestar animal, que garantice o inicio inminente das obras nas actuales instalacións da protectora e tamén a creación de novos servicios como o novo parque canino nas Pontinas. É importante unha xestión transparente que cumpra a lei, por eso nos comprometemos á actualización dos contratos, a actualización dos convenios para facilitar, por exemplo, os gestores administrativos a representación e defensa dos cidadáns, unha administración aberta, que elimine burocracia, que aforre tempo e que se poña ao servicio dos lucenses. Dixémolo e farémolo. Estamos diante dun goberno que despilfarrou e despilfarra en proxectos en valor engadido, que acabamos pagando doblemente, como decía, os lucenses de hoxe ou de mañá, os de hoxe ca suba de impostos e os de mañá ca contratación de préstamos. Eliminaremos treitos do carril bici en zonas como o barrio da Residencia ou o Carmen. Dixémolo sempre, non estamos en contra dos carriles bici, estábamos en contra dos trazados e dos itinerarios que o único que fixeron foi limitar o desenvolvemento económico de moitas partes da nosa cidade. Temos que buscar unha responsabilidade enorme, unha solución técnica para este novo centro de pavimento, lonxe de ser unha solución, acabou convertíndose nunha hipoteca. Farémolo. Será unha decisión valente, pero a grandes males, grandes remedios. O que non se pode estar é de cada 15 días repoñendo as losetas que polo acceso rodado se rompen. Temos que tamén, é unha obriga, a posta en marcha das Caldas do Miño. No noso programa electoral apuntábamos a estudiar eses acordos cos concesionarios da auga minero-medicinal para que realmente señan caldas. Iso requiere, evidentemente, solucións técnicas e investimento, pero en todo caso teñen que estar abertas á población. É un espazo que custou cartos, que ten servicios que poden ser empregados para a práctica deportiva e que neste momento están privados os lucenses. Porque o compromiso co progreso industrial e co emprego ten que ser un piar da nosa acción de goberno, crearemos a Oficina Económica de Lugo. Así poderemos facer seguimento e tutorización de proxectos que sabemos que queren asentarse na nosa cidade e que non encontraron a resposta nin o respaldo necesario dun concello interesado por crear emprego. Activaremos a mesa do comercio local, sabedes que está pasando por momentos complicados. A creación de bonos municipais creo que pode ser un bon estímulo para eso, e terá un papel protagonista neste ano, como non pode ser de outro xeito, o noso campus Lugo e a nosa universidade. No noso programa electoral dixemos que unha marca que tiña que darlle valor á cidade é Lugo Cidade Universitaria. Dicíamos por aquel entonces que moitos dos proxectos lonxe de ter que ser contratados, e non temos nada, por suposto, en contra de ninguna iniciativa privada, pero sí creemos que a cidade ten que formar máis parte, a universidade ten que formar máis parte da nosa cidade. Para ello, a posibilidade de asinar convenios co campus, así como cos centros de formación profesional, para que o talento que ali está poida contribuir cos seus coñecementos a mellorar a cidade, pero tamén para que o alumnado poida atopar na administración local un espacio para desenvolver a súa primeira oportunidade laboral. Refírome á posibilidade de realizar prácticas. A creación dun plan cultural e turístico debe ir unido. Arrancouse xa, porque moito deste traballo evidentemente está iniciado dende o noso humilde papel desde a oposición. Hoxe xa é unha realidade a Cátedra de Xestión Cultural, que recentemente foi creada, e que será o punto de partida dese padroado que acabe xestionando de maneira profesional, ambiciosa, e que posicione a nosa cidade como ese destino turístico cultural que merece polo patrimonio que atesora. Sabemos que non existe unha planificación de infraestructuras, ten que ser claro, primeiro, o seu mantemento e cuidado. Para iso, tamén a vivenda, un dos problemas fundamentales nas enquisas, cando consultamos os lucenses, que é unha das súas preocupacións. Dixémolo no noso programa electoral, a nosa aposta por rehabilitar aquelas zonas que máis o necesitan da nosa cidade. Esa aposta real tamén por rehabilitar a nosa zona norte, non? Para ello destinaremos recursos para rehabilitar vivenda.
aproveitando, evidentemente, pois todo o que temos. Sempre dixemos que Bislusa estaba infrautilizada, o que podía facer máis. É un pilar fundamental para liderar a rehabilitación dos nosos barrios e para dar esperanza en moitas rúas que, como sabedes, pois hoxe realmente non o teñen. Perdón, por favor. Se cayó todo, ¿no? Sí, se cayó. Estaba ahí el mío igual. Grabé en un grupo.